Bueno, buenas tardes. Victoria, creo que sin paliativos, incluso merecida antes, o merecida antes o resultado. Sí, eu creo que sí. Creo que o equipo fixou un gran partido, non? un gran primeiro tempo, onde foi, bueno, creo que moi superior ao Tudelano. Fomos capaces de facer o primeiro gol. No segundo esperábamos sufrir máis, hubo momentos complicados, como non pode ser de outra maneira, pero creo que tuvemos opcións para rematar o partido antes, non? Creo que foi un partido completísimo de todo o equipo e, bueno, hai que dar a noraboa a todos os futbolistas. Ni foi fácil e a xestión dos momentos máis delicados creo que además foi moi boa pola vosa parte. Non recordo erros importantes no partido. No, creo que o equipo estuvo moi concentrado. Falamos no descanso que podía haber momentos complicados porque sabemos que ten moi bo balón parado, sabemos que, bueno, que podían entrar futbolistas que son moi importantes, titulares durante a tempada, bueno, que había que xestionar eso, non renunciar ao balón, non renunciar a seguir atacando ou a contraatacando porque lle podíamos facer dano, e creo que estuvemos moi ben. Estou xestionando os espacios a hora de correr e de ter tranquilidade para finalizar. Sí. Tivo dúas Sí. e a terceira acabou. Tuvemos varias, non, en contraataque. Recordo esa de Escobar clarísima, non, que vai a pau e despois lle cae o balón a Yelko e non, bueno, a bota arriba. Bueno, creo que soupemos atacar, soupemos contraatacar, hubo momentos para todo, e creo que sobre todo fixemos unha lectura moi boa do partido e sobre todo unha implicación de todos os futbolistas no que queríamos facer, bueno, que se plasmou no campo, non? Falamos ao mediodía de que esperabas un partido no que tivera despois máis balón, pero non sei se crees que son os mellores minutos do Berga nesta tempada. A mí sempre me gusta pensar que os mellores aínda van a vir, non? Son moi bons, como foron os do sábado pasado no segundo tempo que trago Coruxo. Bueno, seguimos medrando, que é o importante. Creo que como che dixen, nós queríamos ter o balón, sabendo que había un equipo de categoría superior, pero non renunciar ao que somos, e creo que o fixemos ben e tuvemos premio. Agora que pode máis, a ilusión de xogar contra un equipo dos máis grandes da primeira ou as gañas e a competitividade e a ambición que tendes de poder seguir pasando e competir ante rivais máis pequenos? Pois as dúas cousas. Se toca un rival, vamos a decir, que non sea un primeiro espada e tes opcións ou ten máis opción, así que aproveitalas. E se ven un primeiro espada, pois tamén temos que disfrutalo, pero competir. Creo que este equipo está para competir. Está claro que hai a Copa do Rei ten rivais que non vamos a nombrar aquí, pero nós temos que seguir no noso camiño, no noso traballo, da igual quen este aquí, conocer o rival, respetalo, pero ser nós mesmos. Sí, el 1-0 no es nunca un resultado definitivo y creo que menos en Aseiroas. No sé si al fallar tantas ocasiones, sobre todo esta de ayer con minuto 80 y algo, se te pasa por la cabeza lo peor, que perdona. Sí, que acaba el partido con un córner que estás pensando con el portero arriba que pueden empatarte al final después de perdonar, y mira tú por dónde acabamos haciendo el 2-0 casi a puerta vacía, ¿no? Pero claro que lo piensas porque sabes que enfrente hay un rival que tiene buen nivel, que tiene buen balón parado y bueno, aquí sabemos que se producen faltas, córners y que es complicado defenderlo bien, pero creo que lo defendimos bien, bueno, y sufrimos lo justo, sin sufrir no hay nada. Esta temporada has debutado como entrenador en Segunda Federación y ahora lo haces en partido de Copa del Rey. ¿Hay cosquilleo? ¿Qué nota este hoy? Esto es muy bonito, cosquilleo porque es bonito y porque hay que vivirlo y disfrutarlo.